No claustro de San Francisco de Viveiro, a Semana Santa pódese sentir durante todo o ano. Percorremos os corredores do convento para descubrir a exposición permanente de arte sacro coa que a Xunta de Confrarías nos achega a esta celebración de interese turístico internacional. Tras estes cristales, escóndense os pasos máis representativos que procesionan polas rúas viveirenses durante a súa Semana Santa e que atraen cada ano a milleiros de visitantes. Un museo no que podemos descubrir, a través da súa imaxinería, as etapas de historia desta celebración que se remonta ao século XIII coa chegada dos franciscanos e dominicos á cidade do Landro. Divídese en tres salas. A primeira recolle o maior patrimonio sacramental e litúrxico da Venerable Orde Terceira. Pódese ver tallas do século XV como o Ecce Homo dos franceses, paso máis antigo que xa en procesión por Viveiro. Outra das imaxes que se poden admirar é a da Sagrada Cea portada por máis de medio cento de confrades. Data do 1808 e é obra do escultor Juan Sarmiento que representou os apóstolos baseándose en modelos de mariñeiros do porto de San Cibrao. Tamén destaca o Horto dos Olivos e varias imaxes articuladas do século XVI e XVII que acompañan a Virxe o Venres Santo. Máis adiante, noutra sala, está a Virxe da Esperanza, unha das grandes protagonistas do Sábado Santo, tallada en cedro real e a tamaño natural. O paso, obra de Francisco Romero Zafra, é portado polas mulleres da Confraría da Santa Cruz, a máis numerosa. O grupo escultórico do Beso de Judas da Irmandade do Prendemento ocupa a última sala expositiva. O paseo pode completarse nos locais das confrarías, onde se ofrecen visitas guiadas polo seu patrimonio, con proxeccións de vídeos, explicacións sobre a preparación e partes das vestimentas coas que os confrares saen en procesión.